A sanidade será un dos eixos da campaña do PSDG. Os socialistas elixiron o ambulatorio Vilagarcía de San Roque para denunciar os recortes que, segundo explican, sufriu a sanidade pública nos últimos anos. Acusan a Feijóo e Rueda de recortar ata 900 profesionais da atención primaria, polo que reivindican melloras urxentes. Nós o que queremos hoxe é reivindicar as melloras que necesitamos e que os cidadáns voten no próximo 18 de febreiro. Nestas eleccións autonómicas que van a decidir si temos ou non temos os médicos que merecemos, si temos ou non temos a sanidade que merecemos, que co Partido Popular está se vendo recortada. Din que se recortes na sanidade pública foron evidentes na comarca do Salnés nestes últimos anos, por exemplo, na Illa, onde levan anos sufrindo falta de persoal. O pediatra debería de ser a jornada completa, exclusivamente para a Illa de Arousa, e o tema dos médicos, dos 3 que temos ahora mesmo temos 2 vacantes que deberían de ser cobertas, pero inmediatamente, porque ao final son 5.000 personas para unha sola persona, pois é inviable, é imposible atender a todos os veciños e veciñas da Illa de Arousa. Dende Meis, a súa alcaldesa lembra que o seu foi un dos concellos que máis se viu afectado nos últimos anos por falta de persoal sanitario. Por iso, anima a veciñanza a mobilizarse e participar este domingo na manifestación en defensa da sanidade que se vai celebrar en Santiago. Eu o que pido é que os veciños e veciñas de Meis, pero tamén os de toda a comarca, que todas esas queixas que nos viñeron trasladando os seus alcaldes, os seus concelleiros durante todos estes anos, pois o canalicen primeiro, mostrando as súas queixas este domingo na manifestación que vai a ter lugar en Santiago, que berremos alto e claro que queremos unha sanidade digna, porque eu sempre digo que cando se recorta en sanidade, se recorta en dignidade para os veciños e veciñas, e os de Meis sabemos ben o que é que se nos ataque a nosa dignidade durante estes 4 anos. Un chamamento a participar nesa movilización a que se suma tamén o alcalde de Vilagarcía. Alberto Varela, ademais, lembra que esta campaña vai dos problemas de Galicia e da súa xente, por moito que intente o PP desviar a atención a outros asuntos. Os galegos non nos van a distraer, por moito que intenten desviar a campaña electoral, nós os socialistas vamos a ter na axenda política os problemas que lle importan aos galegos e as galegas. Supoño que eles preferirán falar de Madrid, ou ese é o seu intento de facer unha campaña falando de Madrid. Nós vamos a falar dos problemas dos galegos e das galegas. E aproveita o socialista para cargar contra o PP Vilagarcía, que no pleno de onte rexeitou unha moción demandando unha ambulancia medicalizada que por poboación lle corresponde á cidade. Lamenta a Varela que os populares votasen en contra, antepoñendo engade os intereses do PP os de Vilagarcía.